me gusta marcarlo por fora porque non teño secretos e todo o que me fixo daño e a xente que me vaya conocendo conocerá o que foi o meu pasado. Non me da miña nai. Vería? Si. Sí. E depois son unhas flores? Un rosario, si. Sí, porque ela é creyente ou creyente. Eh, é algo que sempre me acordo dela. Faleceu-me miña nai e miña irmán e viñeron todo por elas. Empezamos por este brazo. Son dos dragóns, ¿vale? Sería un dragón grande que por miña nai, é un dragón pequeno, ¿vale? Que foi a forza que me deixaron. Depois teño do peito, que serían as dúas golondrinas, son el as dúas, e uno a medio. Depois teño o amor da miña vida, que algún día encontrarei e embarcarei, ¿no? Mientras tanto seguiré aí solo. Este é a morte, ¿vale? Parece unha mariposa, pero realmente son eh, dos cráneos abertos, ¿vale? Cos ollos. Este é a araña.